presidente. O PP ven aquí a falar de contrapesos democráticos e de corrupción. Como diría Castelao, non vos riades que o conte triste. A corrupción no réxime do 78 é sistémica, por iso afecta aos dous partidos que veñen actuando como os principais soportes deste réxime, o Partido Popular e o Partido Socialista. O BNG é partidario de combater a corrupción veña de quen viñer con todas as consecuencias e caia quen caer. Por iso reclamamos absoluta transparencia e contundencia ao Partido Socialista en diante dos casos que estamos a coñecer, mas que pretenda dar leccións o Partido Popular, un partido que aínda ten pendente polo menos 5 xuízos por casos graves de corrupción, incluído a Gürtel, a Púnica ou a Kitchen, non deixa de ser irónico. Hai 2 días, Feixóo dicía que en 30 anos nos seus gobernos non houbo casos de corrupción. Claro, moitos de vostedes non o saberán, porque Feixóo gozaba, e o PP goza aínda na Galiza, dun control mediático absoluto, precisamente pola vía de, como di o PP na súa proposta, colonizar as institucións e os medios de comunicación. O mellor exemplo, unha radio e televisión de Galicia amordazadas e convertidas nun simple aparello de propaganda do Partido Popular. Mais a realidade é que son numerosos os casos de corrupción que rodearon a Feixóo, e vostede sabe o ben, que foi secretario xeral da Presidencia, a comezar pola súa relación cun narcotraficante co que viaxaba tan frecuentemente de vacacións que, respondendo a unha pregunta, non se aclaraba se fora a Andorra ou os picos de Europa, e contestou: recuerdo que había nieve. Reproduzo en castelán para que fique claro que en galego a ese tipo de nieve acostumamos a lle chamar fariña. Mais non é preciso ir tan atrás. Foron moitos os contratos irregulares de Feixóo nos últimos 5 anos, mesmo aproveitando de maneira indecente a pandemia a que vostede facía referencia. Contratos a dedo coa empresa Eulen, que dirixía a súa irmá, Micaela Núñez Feixóo, moitos deles atribuídos pola súa prima, Eloísa Núñez, directiva do Sergas e da Consellería de Sanidade, contratos a dedo coa empresa do seu cuñado, Ignacio Cárdenas, contratos a dedo coa empresa do marido da secretaria xeral do Partido Popular de Galiza, Paula Prado, contratos a dedo con Mape Asesores, a compañía coa que intermediou Alberto González Amador, parella da presidenta de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, contrato da súa parella Eva Cárdenas en Sargadelos, após a empresa recibir cuantiosas subvencións públicas do goberno de Feixóo, etc., etc. Isto explica, a cabo, espectáculos permanentes como o que hoxe montaron aquí baixo a batuta de Tellado e o seu estilo macarra. Tentan tapar a propia corrupción, porque para o PP, como sempre, unha cousa é predicar e outra dar trigo. Moito obrigado. Gracias. E a palabra, señor Sánchez Serna.